Aquí estou con Diego As, autor do mellor mural do mundo do ano 2021. Estes anos xa falamos moito sobre o mural, pero esta semana, co 25 aniversario da Declaración de Patrimonio da Humanidade da Muralla Romana de Lugo, o que quero preguntarche, Diego, é que significa muralla para ti? Bueno, gracias pola invitación unha vez máis. Pois a muralla romana, ao final, é todo, porque somos lucenses, é o patrimonio, bueno, o que máis nos une. Cando se pode enseñar a xente, tes esa oportunidade, pois a xente queda maravillada. E logo, o significado así máis personal, pois sabes que está aí, como desde pequeno non lle damos esa importancia a veces que ten realmente, pero bueno, cos anos, ca madurez, daste conta que é unha barbaridade que se conservara tal como está, que cada vez dáselle máis bombo, o turismo, ti ben o sabes, que arrastra moitísimo. E todo eso, ao final, fai que te sintas un privilegiado vivir nunha cidade así, porque sin muralla non sei que sería de Lugo. Cando eras neno, cal era a zona onde máis estabas na muralla? Bueno, como decía, como me criei no barrio da Pringal, Garabolos, non solíamos vir moito, pero cando viñamos, teño ese recordo de entrar moito pola Porta Falsa, creo que se chama, que entra hacia a Plaza do Ferrol, e sempre entrábamos por aí, logo movíamonos por todo o centro, pero solíamos entrar por aí, tamén de noite, cando empezábamos a salir, tamén nos pegábamos moita muralla, ou íbamos dando un simple paseo por arriba de camiño para casa. Sí, teño eses recordos e que como que forma moi parte nosa, sabes? Como que ten algo na casa, pero está aí, e sabes que está aí e teu, é parte de. E como artista, que supón para ti ter esta obra que todos vemos todos os días aquí en Lugo e que ademais tivo e ten un impacto tan grande a nivel internacional? Sí, xa falei moitas veces tamén que foi como un antes e un despois na miña carreira, foi o ano que naceu o meu fillo pequeno, o maior, perdón, logo a sorte de a combinación muralla Julio César, pois eso fai unha cohesión extraordinaria. A xente cando pasa, tanto andando como conducindo, pois impresiona moito ter esos dous elementos pegados un ao outro. Eu creo que vai un pouco por aí, sabes? Sí. Para min foi, bueno, unha oportunidade que Patrimonio chegou a abrir as portas e foi unha maravilla. Pois mira, pa a miña carreira, pa Lugo, porque, bueno, cando veía que aparecía no mapa, que aparecía ao lado da muralla, eu xa encantado. Eu digoche que, sen dúbida, a Declaración de Patrimonio da Humanidade e o mural foron os dous puntos de inflexións máis grandes deste século para a muralla, clarísimamente. Sí, non sei, foi unha consecuencia máis, pero, bueno, o tema da conservación sí que vexo que seña tan importante que se lle dé moita importancia, porque necesitamos que estén aí a tope, como se suele decir. Claro. Bueno, Diego, pues moitas grazas, como sempre, por esta conversa. Gracias. Feliz aniversario da muralla, 25 anos. 25 anos.